A Feira Artemar regresa cunha nova edición. Será do 15 ao 18 de agosto coa participación dun 100 de postos con todo tipo de produtos, como poden ser a alimentación ou a artesanía, chegados dende diferentes partes de España, pero tamén de outros países como Portugal, Marrocos ou Arxentina. Unha das principais novidades desta edición será a súa ubicación, que variará lixeiramente con respecto a anos anteriores, para acentuar a súa integración coa humanización da cidade. Buscamos pois aglutinar todos os postos ao redor, neste caso, tentaremos que sexa polas calles Peonís, pola rúa Rosalía de Castro, pola rúa Galicia, ao longo da rúa, a rúa Galicia, rúa Santa Uxía, e ademais haberá actividade tanto na Praza da Porta do Sol como na Praza do Concello. Un dos aspectos máis significativos da feira é tamén a variada programación en canto a actividades de pequeno e gran formato, desenvolvéndose sesións de contacontos, teatro de rúa, actuacións de música tradicional e xogos infantís e obradoiros. Artemar volverá a ter tamén unha gran implicación do tecido asociativo local. En ela tomarán parte a maioría dos colectivos culturais do municipio. Volveremos a contar coa implicación das asociacións que sempre están nesta feira, como son Ribeiras Escríbese con V, As Amas de Casa, Centro Social Santa Uxía Terceira Idade, e ademais de artistas locais como Antonio Pérez, como Luis Polo, Santarelli, Teresa González e Teresa Argibay, que se situarán na Plaza do Concello pois para mostrar e crear en vivo as súas obras durante os días da feira. Como en anos anteriores, repetiránse tamén os concursos de escaparatismo, decoración hostaleira e a ruta de tapas, con premios en cada unha das modalidades. Habrá unha edición de concurso de escaparatismo, como hubo xa en outros anos, non? Tamén un concurso de decoración hostaleira e tamén unha ruta de tapas, con premio para cada unha das modalidades, que será unha figura de cerámica galega, como sempre se escollerá pois, por votación popular.